Hola, ¿cómo están? Sabíamos que a Operación Pokémon investigaba a maior trama de suposta corrupción en Galicia e agora xa temos máis datos que o confirman. A xuíza Pilar de Lara ven de editar un auto no que acorda dividir a causa na que están imputadas un total de 88 persoas en 9 partes distintas para seguir investigando os delitos que puideron cometer numerosos cargos públicos, algúns deles de Santiago. Desas 9 partes, 4 afectanlle directamente a Compostela e unha está dedicada en exclusiva ao presunto financiamento ilegal do PSOE local, pero, e isto é novo, a xuíza tamén acusa o PP da capital galega de financiarse ilegalmente, e iso vai no investigar noutra das pezas da Pokémon. Pilar de Lara cree que o PP de Santiago puido financiarse de xeito irregular mediante as aportacións feitas por empresas adxudicatarias de obras e servizos no Concello. En concreto, a xuíza está investigando dúas supostas adxudicacións ilícitas, a do contrato de xestión das multas a unha empresa catalá e a do suministro de autobuses urbanos financiados con fondos FEDER. Ademais, fala da posibilidade de que se lle dera información privilexiada a algunhas empresas para manipular así os concursos, da contratación de enchufados e de supostas irregularidades urbanísticas ao redor da finca do Espiño. Todas estas presuntas irregularidades súmanse ás que o goberno do PP puido ter cometido, segundo Pilar de Lara, nas súas relacións ca principal empresa da trama, Vendex, e con Aquagest. Por todo iso, na Operación Pokémon están imputados o alcalde Ángel Currás, o exalcalde Gerardo Conderroa, o que fora o seu asesor Ángel Espadas, os concelleiros Rebeca Domínguez e Adrián Varela, o exconcelleiro Albino Vázquez Aldrei e o xefe do gabinete da alcaldía Francisco Castro Allegue. En canto á peza separada da Pokémon, que investiga en exclusiva o suposto financiamento ilegal do PSOE, a xuíza sinala que o partido puido ter utilizado a empresa Imprenta Ibérica en connivencia con outras compañías como Aquagest para elaborar facturas falsas. Trataríase de supostos delitos cometidos na pasada legislatura e polos que só foi imputado o concelleiro socialista Bernardino Rama. Pois o voceiro municipal do PSOE asegurou hoxe que cos datos que ten confía en que a parte do caso Pokémon que lle afecta ao seu partido sexa finalmente arquivada. Paco Reyes tamén dixo non ter nin idea de cal é a relación do Partido Socialista cas empresas que cita a xuíza Pilar de Lara no seu auto. En canto ao presunto financiamento ilegal do PP, o edil socialista di non ter datos e lembra que hai que respectar a presunción de inocencia. Paco Reyes quere ser optimista e sinala que o auto de Pilar de Lara é positivo porque supón un paso adiante na instrución. O voceiro socialista di non estar sorprendido porque a xuíza decidiera investigar nunha peza separada o suposto financiamento ilegal do PSOE local. En ese sentido, asegura que houbo declaracións públicas e xudiciais que quixeron intoxicar o seu partido. Diante de toda a desconfianza que se pode haber xenerado por determinadas declaracións públicas que se fixeron ao longo dos últimos meses, e mesmo no suposto caso de que alguén nas súas declaracións diante da xuíza poidera ter intoxicado de alguna maneira información sobre o Partido Socialista, pois mire, a verdade é que quen mellor que unha administración competente, profesional e independente como a Administración de Xustiza para investigar o caso e, polo tanto, dictar unha resolución. En todo caso, Paco Reyes amósase convencido de que as acusacións de suposto financiamento ilegal do PSOE de Santiago serán finalmente arquivadas. Que a información que temos neste momento, nos o que temos a expectativa de que a sustanciación deste proceso de instrucción remate co arquivo das dilixencias con respecto a este tema. Sobre o financiamento ilegal do PP compostelán, Paco Reyes di non ter ningún dato e apela á presunción de inocencia. O voceiro do PSOE tamén rexeita que a situación do seu partido en Santiago sexa comparable á dos populares despois deste auto. Nese sentido, lembra que dos 13 concelleiros do PP que tomaron posesión en xullo de 2011, 12 están imputados e 2 tiveron que dimitir. Por iso, insiste Paco Reyes, o PPDG con Alberto Núñez Feijóo á fronte ten que asumir as súas responsabilidades políticas pola situación do Concello de Santiago. E pola súa parte, o alcalde repetía hoxe o mesmo discurso que hai tan só unha semana cando volveu ser imputado no caso Carril. Ángel Currás di estar absolutamente tranquilo e insiste na transparencia do goberno do PP. Nos mesmos termos, expresouse a voceira do goberno local, María Pardo, que tamén lle pediu á xuíza máis axilidade na instrución da Operación Pokémon. Yo estoy tranquilo en el sentido de que no hay, entiendo, nada ahí, pero es lo que yo sé, no puedo
decir nada más, puesto que es secreto de sumario. O sea que en este momento yo manifiesto mi total y absoluta tranquilidad. Eran as palabras do alcalde tras ser preguntado polos novos datos que se coñecían hoxe da operación Pokémon. Ángel Currás explicou que hai que respectar o segredo de sumario, pero defendeu a transparencia co que sempre actuou o goberno do PP. Unha defensa que se suma a voceira do Executivo, María Pardo. O goberno de Santiago está demostrado máxima transparencia sempre. Desde que estamos gobernando, transparencia e claridade en todos os temas que se trasladan aos medios. Mais non podemos facer. Defiendo que este es el concello, el gobierno del Partido Popular, en este caso, más transparente que ha tenido Santiago de Compostela en todos los años de la democracia. Un dos asuntos que investiga a xuíza Pilar de Lara é a finca do Espiño, que agora está sendo remodelada. Un caso no que Pardo sí que ve indicios de irregularidade, pero por parte do anterior goberno. Yo ya las he denunciado públicamente en muchas ocasiones y me parece muy bien que las investigue. Todavía más tranquilo, porque en la finca do Espiño, como saben, hemos actuado como había que actuar, que era, primero, ejecutando un aval a la promotora por 2,3 millones de euros, creo, y automáticamente licitando la finca do Espiño, la primera parte, los 18.000 metros que ayer he visitado, y próximamente la reconstrucción del palacete modernista por 1,2 millones de euros. O sea que, total tranquilidad. Pardo defendeu que o seu goberno está a traballar dende que chegou o Pazo de Raxoi por facer do Concello unha administración máis transparente e áxil. E precisamente a axilidade é o que o PP lle pide á maxistrada que se ocupa da operación Pokémon para que resolva o caso o antes posible. E do auto da xuíza Pilar de Lara tamén falou a concelleira do BNG Elvira Cienfuegos, que lamenta que Santiago volva a ser noticia por este tipo de asuntos. A edil cree que o Concello non pode seguir funcionando deste xeito. Intereses que debían de servir para atender as necesidades xerais e os intereses xerais a outro tipo de preocupacións en función dos intereses de cada unha das persoas implicadas. E, ademais, está contribuindo, entendemos, a que non haxa cooperación, non haxa colaboración, non haxa sinerxías entre os distintos membros do goberno, senón todo o contrario, que haxa unha pugna entre eles para resolver mellor esas situacións persoais. Por iso nos parece moi importante que se tomen decisións definitivas e, polo tanto, que se deixe a representación municipal e que se abran novas vías para poder elexir de novo unha corporación para Santiago. Deixamos a operación Pokémon, pero seguimos en clave xudicial. É que Rosario Porto e Alfonso Basterra, os pais da pequena Xunta, terán que comparecer ante o xuíz José Antonio Vázquez Zaín o próximo xoves ás 4 da tarde. Terán que facelo na compañía dos seus abogados. Tamén terá que comparecer o representante da Asociación Clara Campo Amor, que exerce a acusación particular no caso do asasinato de Asunta Basterra. Esta comparecencia prodúcese no marco dos requisitos que establece a lei do xurado e durante a mesma poderánse propoñer probas ou pedir as dilixencias que se estimen oportunas. A citación, que non é para declarar, prodúcese días despois de que se levantara o segredo de sumario. No auto, o xuíz sinala que Alfonso Basterra foi quen lle suministrou unha dose tóxica de orfidal á súa filla, mentres que Charo Porto a asasinou mediante asfixia mecánica. Ademais, sinala que os dous son responsables de drogar durante alo menos 3 meses a nena. E máis aló das novidades que nos chegan dos xulgados, hoxe coñecíamos os detalles da remodelación da Praza de Vigo, que encherá de xogos e prantas unha zona moi céntrica da cidade, pero desanxelada. A primeiros do ano que ven estará listo o groso dos traballos, que continuarán despois nas inmediacións da praza. A concelleira de Urbanismo trasladouse hoxe á Praza de Vigo para presentar o proxecto de remodelación da zona que permitirá arranxar un punto neurálxico do ensanche que levaba tempo pedindo cambios. A actuación máis importante será a instalación dun parque infantil que ocupará boa parte da praza, xunto con un circuito biosaudable. El suelo amortiguado es un juego de la oca. Entonces, los niños llegan aquí, es como una gincana. Aprietan y van teniendo que pasar todas las etapas, ¿no?, del juego de la oca, y cuando llegan vuelven a apretar, bueno, pues les da los tiempos y juegan entre ellos, ¿no? Después tiene una cabaña grande que tiene que la parte superior es para niños de más de 8 años y la parte inferior son para niños pequeños, igual que esta que también es para niños pequeños. Un tío vivo, una cesta que ahora son pues más homologadas, sirve para niños que también tengan problemas de movilidad.
A área de xogos estará pechada cun valado. Ademais, renovaránse as zonas verdes, os bancos e a fonte. Despois desta actuación na Praza de Vigo, farase unha remodelación completa do seu contorno. Tuve una reunión con la asociación Raigame, que es la asociación de esta zona. Estuvimos dando un paseo, se quejaron desde luego de la plaza de Vigo, se quejan del estado de las calles. Avenida Villa García sabéis que tiene roturas recurrentes de aguas, de saneamiento, y se quejaron del callejón también. Bueno, hubo varias cosas. Con estas actuaciones todo no se arregla porque también se quejaban de los contenedores que hay, por ejemplo, en Rosalía de Castro. Eso todavía no podemos actuar. Pero bastante de lo que pidieron, sí. Estas obras están previstas máis a medio prazo, mentres que as do parque xa adxudicadas poderían estar rematadas a finais de xaneiro. Por certo que María Pardo aproveitou para asegurar que por fin remataron os problemas cas pombas da Praza de Vigo, xa que unha empresa está se adicando dende hai un ano a cazalas e levalas a un pombal. E o PSOE vai levar ao próximo pleno unha moción na que reclama a posta en valor da senda verde que comunica Santiago con Oroso e Ordes a través das vellas vías do ferrocarril. A proposta tamén se vai debater da man dos socialistas neses dous concellos. Era un bello proxecto do goberno bipartito, pero quedou guardado nun caixón. A senda verde Santiago-Oroso-Ordes, cunha lonxitude de máis de 26 kilómetros, ia converter as bellas vías do ferrocarril nunha ruta apta para practicar deportes como o sendeirismo ou o ciclismo cun alto valor turístico. O igual que a proposta, a zona está totalmente abandonada. A día de hoy, que no se ha desbrozado, no se ha hecho ningún tipo de actuación en la senda, imaginaros cómo puede estar esto, o sea, ya es prácticamente intransitable. Está cubierto todo de piedras, eran los accesos a los distintos túneles, que eso también es un problema de seguridad, porque no hay ningún tipo de control en estos túneles. Como no había iluminación, entonces no podemos meter esas fotos de cómo están cayendo en algunas zonas el techo de los túneles. O PSOE vai levar os plenos de Santiago, Oroso e Ordes cada en súa moción reclamando a posta en valor desta senda verde, que sería a primeira de Galicia. Noutras comunidades, a recuperación das vellas vías do ferrocarril supuxo enormes beneficios para os concellos. Sería una gran inversión de cara al turismo, el turismo verde. La concejala Reyes Leis ya hace unos meses había comentado que había que invertir y fomentar el turismo verde y este sería un medio muy importante de las personas que se desplazan por distintos puntos del país para poder disfrutar de las sendas. Os socialistas tamén va levar propostas sobre a Vía Verde á Deputación da Coruña e ao Congreso dos Deputados. E é que o PSOE quere que a DIF desafecte os terreos que son da súa propiedade e tamén algúns edificios situados ao pé das vías que poderían ser utilizados polos concellos. Por último, os socialistas vanlle pedir á Fundación do Ferrocarril de España o seu apoio para que se retome o proxecto. E mentres o BNG presentaba a moción que vai levar ao pleno para instar a Xunta a retirar a suba dun 34% do canon do tratamento do lixo en Sogama. Os nacionalistas entenden que esta decisión acabará repercutindo nos petos dos cidadáns. A concelleira Elvira Cienfuegos explica que no caso de Santiago a suba do canon de Sogama fará que o recibo do tratamento do lixo se encareza en máis de 700.000 euros anuais. Para Edil, esta suba demostra que Sogama non é o sistema máis vantaxoso economicamente, como tampouco é, di o BNG, dende o punto de vista medioambiental. Por iso, os nacionalistas tamén piden na moción que se descarte a opción de construir unha nova planta de incineración do lixo e se aposte por proxectos de reciclaxe. Instar a Xunta de Galiza a retirar dos orzamentos do próximo ano o incremento previsto do canon de Sogama que deben satisfacer os concellos, que calquera modificación que se pretenda pase obrigatoriamente por un consenso coa FEGAN e cos concellos implicados, e, en terceiro lugar, revisar en profundidade o Plan de Xestión de Residuos Urbanos de Galiza 2010-2020, eliminando a previsión de construir unha nova incineradora de residuos urbanos e apoiando un modelo baseado en proxectos comarcais de reciclaxe e compostaxe. Máis cousas, 24 desempregados de Compostela están a recibir formación mentres traballan grazas aos obradoiros Santiago Impulsa 2. Hoxe os seus participantes mantiveron un encontro ca conselleira de Traballo Beatriz Mato, o alcalde Ángel Currás e a concelleira de Emprego Reyes Leis. Estes parados están aprendendo xardinería, restauración e deseño de páxinas web.
Santiago Impulsa 2 é un programa que financian o Concello e a Xunta e que lles permite aos seus participantes aprender un oficio a vez que traballan. Desta vez os obradoiros son de xardinería, restauración e deseño de páxinas web. Un dos seus alumnos amosábase encantado co sistema destes cursos de formación. Moi positiva, sí, moi positiva porque estamos de alguna forma traballando, aprendendo e, bueno, pois a posibilidade despois de poder insertarse no mundo laboral. Os 24 participantes dos cursos recibiron a visita do alcalde Ángel Currás, a concelleira de Emprego Reyes Leis e a conselleira de Traballo. Beatriz Mato amosou o compromiso da Xunta cas políticas de formación e emprego e explicou que Santiago contará con case 80.000 euros para un plan integrado de emprego. A colaboración desta Consellería con este Concello va máis alá e son preto de 500.000, incluído este obradoiro, preto de 500.000 os euros investidos nesta cidade para mellorar concursos de formación, para atender con asentes do obradoiro, para axudar con cooperación, con contratación feita a través dos programas de cooperación e, sobre todo, con un programa integrado de emprego. Un programa integrado de emprego que, máis alá de atender as necesidades formativas de 60 personas, tamén ten unha esperanza de inserción laboral do 35%. Ao longo dos 6 meses que durará o Santiago Impulsa, os participantes realizarán traballos que beneficiarán a cidade, como o mantemento dos camiños do Parque das Cancelas ou a elaboración de páxinas web municipais. E ainda relacionado co emprego, estamos a 2 días de que se celebre o Foro da Intermediación e o Emprego que organiza o Concello. Máis de 50 empresas confirmaron xa a súa asistencia a esta cita o xoves e o venres no Palacio de Congresos. Estas empresas lanzaron 70 ofertas de emprego que se poden consultar na web da Axencia Local de Colocación. Ademais, 16 empresas xa confirmaron a súa participación nas chamadas sillas, ferramentas que facilitarán os encontros entre empregadores e aspirantes, con pequenas entrevistas ao longo da xornada. Máis de 1.000 persoas están inscritas para asistir á feira, das que 500 teñen previsto participar nalgunha das 30 actividades formativas que haberá ao longo do día e medio de xornadas. 51 ya, en participantes ya confirmados tenemos ya más de 1.000 personas, entre ellos inscritos a actividades hay 500, que ha sido lanzar las convocatorias de los cursos y la verdad es que ha sido muy rápido, se han llenado todos ellos, con lo cual pues está claro que la demanda existe y creemos que ha sido una buena decisión el completar esta feria con esa formación, que la gente puede acreditarse con alguno de estos cursos. E falámoslles agora dunha iniciativa conxunta das dióceses de Galicia que, ademais, é pioneira en España. Trátase do curso de formación en matrimonio e familia, que se presenta como unha iniciativa para axudarlles ás familias a seren máis felices. Ao longo dos anos 2014 e 2015 haberá un total de 10 xornadas e 2 seminarios nos que se abordarán temas como as crises matrimoniais na sociedade actual, a pastoral familiar ou a educación sexual. No ano 2012 rexistráronse en España case 111.000 rupturas matrimoniais e na última década foron preto d'1,5 millón. O dato preocupalle ás dióceses galegas que veñen de xuntarse para poñer en marcha unha iniciativa pioneira, o curso de formación en matrimonio e familia. O obxectivo é amosar cal é a imaxe que a Igrexa ten da familia e axudarlles a superar os seus problemas dende unha perspectiva cristiá. É que, segundo o arcebispo compostelán Monseñor Julián Barrio, a familia necesita de algo máis que de axudas materiais. Es verdad, tenemos que reivindicar, y es justo hacerlo, las ayudas materiales, sociales, culturales, por supuesto económicas para la familia. Pero, y en este sentido, todas serán pocas, todas las ayudas serán pocas. Pero no podemos quedarnos simplemente en esto. Yo creo que hay que subrayar la necesidad que la familia tiene de Dios para dar sentido, para darle sentido a la vida de familia y para superar las dificultades. No curso, que se vai desenvolver en Silleda, pode participar calquera persoa que o desexe. O prazo de inscripción remata o 10 de xaneiro de 2014 e unha semana despois celebrarase a primeira sesión do curso. Serán un total de 10 xornadas, 5 delas o ano que ven e outras 5 en 2015, e 2 seminarios a maiores. Os encargados de impartir as clases serán profesores e catedráticos chegados de universidades de toda España. O prezo de matrícula é de 180 euros por persoa e 220 euros por matrimonio.
Na presentación dese curso sobre o matrimonio e a familia, o arcebispo de Santiago foi preguntado polo polémico libro Cásate e sé sumisa, editado polo arcebispado de Granada, xusto un día despois de que a propia ministra de Asuntos Sociais, Ana Mato, pedira a retirada do volume. Monseñor Julián Barrio amosou o seu convencemento de que o libro non merece todas as críticas que está recibindo. El título puede ser sugestivo, llamativo, pero yo creo que hay que ir al contenido del libro y no se deduce, a mi modo de ver, las conclusiones que se están sacando. La obediencia es tratar de oír al otro. Es decir, en la medida en que uno trata de oír al otro, pues percibe lo que el otro pueda necesitar e intentará, en la medida de sus posibilidades, ayudarle. Botámoslle xa un ollo a nosa axenda cultural, como sempre, cargada de propostas pro seu tempo libre. Imos ver tamén que nos depara o tempo pros vindeiros días, cóntanolo Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá mércores o tempo continuará con influencia anticiclónica, os ceos permanecerán en xeral despexados e a sensación térmica seguirá sendo de moito frío. Volverán a rexistrarse xeadas no interior, particularmente na provincia de Ourense. Os ventos soprarán moderados do nordés. Máis do mesmo no xoves, cando unha masa de aire polar provocará máis sensación de frío. Os ceos continuarán despexados en toda Galicia. As temperaturas sufrirán en xeral un descenso entre lixeiro e moderado, con probabilidade de xeadas. O vento do nordés soprará con intensidade moderada. Xa no venres agardamos unha situación semellante co ceo moi despexado e temperaturas baixas. De feito, está previsto un novo descenso das mínimas con respecto da xornada anterior, mentres que as máximas estarán en lixeiro ascenso. Mañá mércores Compostela continuará con ceos despexados, as temperaturas continuarán sendo baixas con mínimas que non alcanzarán os 6 graus e unha máxima de 11. O xoves agardamos tamén ceos despexados, non entanto, o vento do nordés provocará unha nova baixada de temperaturas que rondarán entre os 6 e os 9 graus. Máis do mesmo cara ao venres, cando a capital galega continuará con ceos en nubes e moito frío. As temperaturas mínimas continuarán baixando con 4 graus e as máximas ascenderán lixeiramente ata os 11. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois isto foi todo, non se movan, que volvemos nun minuto co preguntoiro.